Lembra o medio millón que nos fodeu Adriana. Creo que sei como devolverlle a xogada ben de volta. Descubrimos que os colombianos envían regularmente xoias a Colombia para financiar os cárteles. E creo que nos podemos facer con deses envíos. Que che parece? Por que quere Carmelo que investiga estes homes? Tes algunha idea? Un funcionario de aduanas vai moi ben neste negocio. Todos teñen ben axeitados os seus ingresos. Hagas este. Vas facerlle algo a ese home. A muller non que lle hai facer tranquila. De verdade. Sara, necesito máis información. Non podo dicir nada máis, Marcos. Só che pido unha cousa. Se vas facer algo, por favor, faino canto antes. Marcos, se queres que orde unha redada, teño que saber con exactitude de onde sacaches esta información. Confía en mí. As túas. Só isto. Non podías estirarte máis? Quen é? Diego, tío, unha cachonda xa está. O noso amigo acaba de chegar. Adiante. ¡Ya! Está aquí. Ese fillo de puta está aquí. ¿Qué está pasando, Diego? Contesta. O teu puto irmán, Carmelo. Acaba de aparecer Marcos con outro que con que facemos. Carmelo, acaban de dar aviso pola radio. Os picoletos están mandando máis coches para o aeroporto. Contesta, Diego. Nada. Será fillo de puta. Que? Diego, ¿qué pasa? ¿Dónde estás? No aeroporto. ¿De qué carallo fas ainda aí? Teño a Marcos no punto de mira. Meto un tiro na cabeza e marcho coas xoias. Nun minuto e deste no aeroporto cheo de garda civil, hostia. Un minuto chégame. Diego, non. Volvo aquí inmediatamente. Carmelo, non me fodas. Veña. Vamos. Adentro.
Non será perigoso. O maletín xa pasou polos artificieiros. Non hai rastro de explosivos. Grazas, axente. Quere facer os honores, capitán. Por favor, Olaya. Xoias. Unha auténtica fortuna. Que significa isto, señor Otero? E a min que me conta? Non vira ese maletín na miña vida. De quen son estas xoias? Non sei. Miñas non, desde logo. Pois a quen ían destinadas? Non sei. Entón, como explica que estiveran no seu poder cando nós interviñemos? Saí ao aparcadoiro a fumar un cigarro e un home pediume que lle sostivera o maletín. Aí apareceu a Garda Civil. Seguro. Canto tempo leva facendo este tipo de traballos, señor Otero? Eu? Deixe de xogar. Sabemos que vostede e a súa muller xuntaron un patrimonio millonario nos últimos anos. Sí. Somos aforradores. Iso non é un delito, non? Estás vacilando. Capitán, Quero un abogado. tranquilo, aínda non o precisa. Moi ben. Daquela podo marchar, non? Non, podemos mantelo retido durante 72 horas. Moi ben. Como queiran. Pero non penso dicir nada sen un abogado. O contestador outra vez. Diego, onde estás? Contesta tan pronto escoites isto. A xente que mandaches ao aeroporto? Ainda non chamaron. Cago en todo. Acouga, Carmelo. Non me sai dos collóns a cougar, vale? Que miramos? Por que me fixeches iso? Aquí non. Tiñaba a tiro, Carmelo, só teñes que darme pista, ese cabrón estaría morto por non falar das xoias e obrigasme a recuar, pero que hoste che pasa, coño? Remataches? Sí. Pois agora escoítame ti a min. Marcos é un garda civil. Ben, un picoleto menos. Pero ti és imbécil. Se liquidamos un garda civil acabouse todo. Que queres? Unha guerra con eles? Parece que os temos pouco en riba. Somos homes de negocios, non Xa sei, terroristas. Carmelo, xa sei. Ainda non rematei! Ían máis coches da Garda Civil camiño do aeroporto. Díxenxo por teléfono. Ou iso tamén che dá igual. Non me veñes con historias, Carmelo. Marcos é o teu irmán. A mí non me retruques na puta vida. Marcos, importame un carallo. Mataría o mesmo, pero non así. Non vou consentir que te suicides e que nos leves a nós canda a ti. Estamos? E non o virás. Que sexa a última vez que dubidas dunha orde miña. Es un xefe, non un macarra. Se quero un macarra dou unha patada no chan esa M50. Vas pasado de voltas, Diego, vas pasado de voltas e así non me... Vale, xa o entendín. Recoñeceuvos alguén no aeroporto? No. Estás seguro? Sí. O funcionario, o home da Adriana, a Garda Civil, pensa... Si vemos detrás dunha furgoneta agochados cos pasamontañas postos. Nen sequera nos viron. Vale. Daquela o mellor aínda ten amaño. Que non me acaba de cadrar como Marcos e a súa xente souberon a historia dos colombianos. No lo sé. Le juro que no sé cómo descubrieron la operación. Yo sé que están decepcionados, pero ¿qué quieren que yo haga? ¿Cómo? Eso no me parece... No. Yo no estoy diciendo eso. Será como usted diga. Desaparece de mi vista. No lo quiero volver a ver. ¿Entendido? Ese non volverá a cagala máis. Que dixeron os xefes? Quieren que yo asuma parte de las pérdidas. Y gracias. De milagro que no piden mi cabeza. E tes cartos de abondo. Y si no los tengo, tendré que buscarlos. Sinto, Adriana. Lamentarse no sirve de nada, Lino. Morra o conto, como dicen acá. Vas a acabar falando galego. Sí. Si sigo viva el tiempo suficiente. Ahora hay que averiguar qué sabe exactamente la Guardia Civil.
y cómo llegaron hasta nosotros. Tenemos que saber si estamos marcados. ¿Y si estamos? Habrá que informar a Colombia. ¿Verdad que la tenemos que marchar? Mejor desaparecer un tiempo que ir a la cárcel, ¿no? Bueno, no adelantemos acontecimientos. Quiero que borres todas las pistas que nos conecten con ese funcionario, ¿ok? De acuerdo. Alguien tuvo que irse de la lengua. No hay otra explicación. ¿Pero quién? ¡Maldita sea! Aburres, Teixo, Meu pobre. Mamá ten tanto traballo que non te pode atender como debida. Xa imos para casa, sí? Ai, ainda me queda bañarte, darche a cea, dormirte. E se queda tempo estar con papá. Que envexa me das. Hecho voz de non saber falar, que tampouco podes mentir. Veña, un minutiño e xa imos para casa, sí? Marcos, menos mal. Que tal? A tua información resultou moi útil. Sí? Entón o funcionario está ben. Home, non se lleve moi contento. Detivémolo pola tarde. Non sabes canto me alegro. Pois, teño que deixarte. Falamos noutro momento. Que pasa? Teño que deixalo en liberdade. Estás de broma? E que queres? Non temos nada contra él? Pillámolo coas xoias. Vímolo sostendo o maletín. Iso é todo. Ten que haber algo. Olaia está metido ao teu pescozo. É moi hábil. Non deixou o máis mínimo rastro. Nin os compañeiros, nin os superiores sospeitaban nada del. Ademais, ten unha explicación para cada punto negro do informe. E as cámaras do aeroporto? É unha posibilidade, pero tardaríamos semanas en revisar todas as cintas cos voos a Colombia. Só hai unha maneira de pillalo. Cal? Que a persoa que redactou o informe diga como chegou ata el. Non. Marcos, por favor, fun paciente co teu Non vou confidente... revelar as miñas fontes. Non é negociable. Se o teu confidente non declara, vou ter que deixalo en liberdade. É iso que queres? Olaia, non intentes presionarme. Non vai funcionar. Pero se queres xogar as ameazas, ocórreseme un obxectivo mellor. Entón, que vanme acusar sí ou non? Non, señor Otero. Non temos nada contra vostede. Por fin entra en razón. Non se confunda. Sabemos que traballa pros narcos. De que xeito explica senón ese incremento de patrimonio tan exagerado? Próbeo. Non podo. Así que teño que deixalo en liberdade. Sí? É vostede libre. Moi ben. Pero penso denuncialo por agresión. Canto tempo lle das? 24 horas, como moito. Ata pode que os tean agardando na casa. Tampouco, te crees? Unha vez detido é totalmente prescindible. Peor, é un perigo. Sabes demasiado. Quedando libres en cargos, todos han pensar que colaboro. Eu non dixen nada. E pensas que os narcos van perder o tempo en averiguacións? Eles eliminan o problema cunha bala, Fernando. Intenta meterme medo, non é? Que pasa? Non lea a prensa? Sabe cantos mortos levamos este ano en axustes de contas? Bota un ollo, Fernando. Ti que? Queres acabar como eles? Déixame en paz. Pois, a tua muller figura como propietaria dos muebles que compraches. Visto o visto, non sei se foi boa idea metela nos teus asuntos. Ela non ten nada que ver. Explícalle aos narcos. A eles tanto lles dá un morto que dous. Poderían ofrecernos protección. Garantízolle persoalmente. Para vostede e para a súa familia.
Vaime pechar o súper. Que? Veña, meu tenente, hai unha hora que tiñamos que estar fora. E a miña muller xa chamou 3 veces. Como se nota que vostede non ten fillos esperando na casa? Diga. Sí, Suiza. Ainda estamos os dous aquí, sí. A ver, un momento. Xa. O que faltaba. Vaya merda de día. Ajá. Muy ben. Sí, de seguida nos poñemos con iso. Muy ben, Suiza. Que foi? Fernando Otero, o funcionario de aduanas, accedeu a colaborar. A nai que o pariu. Eu teña que ser susto agora. Non podía agardar ata mañá. Temos o número de conta do banco desde onde facían os ingresos dos pagos e temos o enderezo onde se reunían os narcos con ele. Hai que investigar todo iso, a ver se atopamos algún rastro. Sempre pringamos os mesmos. O capitán Matalobos ven de camiño. A saber con que intención. Como? Só digo que resulta extraño que o tipo das ollas fusise, máis nada. A ver, sarxento, explíquese. Veña, meu tenente. Recupera as ollas e escapa lle home. Vostede cree que non o daría pillado se quisese? Veña xa. Mira, Rafael, eu non me fío del. Pero se queres acusar o capitán de algo, adiante, és moi libre de facelo. Pero con probas, se non cala a boca. Sí, meu tenente. Ala, que temos moito traballo por diante. A saber en que bando xoga. Se cadra non o sabe nin el. Arre, carallo, se parece que estou gafado. Veña, señores, hai que ir recollendo, eh? Veña, Pincho, non me amoles, home. Deixanos xogar outra media horiña, anda. Que non, Miguel, xa é tarde e ainda teño que recoller o bar. Pero, meu, me dixe que me recupera un pouco, por favor. Me parece que non ten descase. Ese é o noso Pincho, sí, señor. O tempo que me leve a recoller o bar. Pago caixa, frego e marchamos. A ver, que? Que anda? Menudo marrón me caí con esto do bar, tío. Eu non sei como daba feito sanda, macho. Se xa te di historia, se ponme outra. Oes, Diego, ti non poderías falar con Carmelo a ver se contrata unha camareira, tío. Non queres traballar ou que? Eu o que non quero é estar toda a vida poñendo cafés, Diego. Pois vas de cu. Non teño ganas ningunhas de falar con Carmelo. E logo? Estás a estar farto das súas historias. Anda nervioso últimamente, verdade? Atención, é iso. Sabes cal é o problema de Carmelo? Que se mete en asuntos que lle quedan grandes e despois cágase. Home, Diego, se dis polo das ollas, eu penso que fixo ben, eh? Diego, que eu estaba controlando a radio, que os picoletos ian para ali. Iades levar hostias ata no carné de identidade. Pero seguro, eh? Ti o que tens que facer é sair de carallada. A ver se triunfas cunha pava e... Pero que carallo saberás ti? De andar saído, Diego. Moito, moito. Por iso sei o malo que é. Era o que me faltaba agora. Non teño a cabeza para tías agora, non. Mira, Diego, que pasa? Que nos garitos onde nos movemos nós, nos antros onde nos movemos nós, só hai desfasadas. Hai que probar noutros sitios, tío. Pero que sitios? Nas bodas, Diego. Aí lígase mogollón, de verdade. Ou nos bautizos, ou... Hostia! Xa sei de que coñecía a tía aquela. Que tía? Non te das conta? No bautizo do Neto de Campos, que había unha tipa ali diante nas primeiras filas, co pelo así por aquí, cachondísima. Ah, é unha que apetadiña. Esa. A filla de Pepe Viaño, o do taller de lanchas. Ves o que che digo? Sitios así onde as rapazas normaliñas, tío, que non lles vaya tanto a festa. Se non toda a noite chupando chafarlopa, e cando lles vas a entrar, aí te quedas con cara de parvo. Nunca che pasou iso a ti, Diego? Diego? Hola. Salva. Salva. Salva, esperta. Esperta. Ei. Que tal foi a noite? Unha merda. Non me indignada.
Nada de nada. Estucho dicindo, non ois? Non había movido. Sí. Pero cada vez que me achegaba alguén para venderlle, tremían as pernas e non daba nin falado. E había tipos que non me quitaban ollo, eu que sei, podían ser policías de paisano. Ata tiña paranoia de que me seguían pola rúa. Vane, os tíos mirante porque estás cachonda. Bo. Mándalle un anda. Non, paso. Entro na conserveira nun par de horas e aínda teño que ir pola casa ducharme. Marcho, vale? Chámote despois. Carmelo, Ainda é cedo. que hora é? Moi cedo, volve dormir, anda. Que pasou? De onde ves? De traballar. Falamos despois, queres? Estou derrengado. Que faz? Nada. Bárbara, por favor, para. Necesito descansar, anda. Bárbara, non sigas, por favor. Xa ti vaiches dabondo, non? Pensas que son parva? Estiveches cunha muller. Cheiras a perfume. Non empeces coas túas historias. Dime quen é. Veña, dimo. Non me importa. Bárbara, por última vez, quero dormir. Dime quen é. Polo menos ten os collóns de recoñecelo. Carmelo, onde vas? Carmelo! Por que non me contaches que a ti é esa filla de Pepe Viaño? E que máis ten? Ten moito. Quero a fora do negocio. Pois mira, xusto onte paseille farlope para que empezase a mirar. Verdad. Aténdeme ben. Quero que recuperes todo o material que lle deches. E que te libres dela, é de contado. Ti estás de carallo. Pero teño pinta de estar de carallada. Mira, Diego, a mí interésame esa tía, xa me entendes. Pois vai esquecendo. Se te volvo ver preto dela, mátote. Non a quererás para ti, non? Se iso podes dicirmo, Mira, vale. Esquezo, Inda que non sei como vou facer, porque a ti piña ten unha mala hostia de carallo. Mas che vale que atope o xeito. Desastre. Que faz? Solto. Ai, vostede, perdoe. Sei que estás de malas. Non me gusta que andes nas miñas cousas. Se tivese o cuarto como é debido, non teria que entrar para nada. E bule, que chegamos tarde. Vale, xa vou. Hai que ter aguante. Pasar toda a noite de troula sabendo que se tes que ir a conserveira. Vou traballar, non? Pois xa está. Me faltaría máis. Verdade. Aí, Vane. Mañá teño que ir a Coruña ao médico. Podesme levar ti? E logo, papá? A cita é as 9, teu pai traballa. Pero tranquila, se tes plan xa buscarei que me leve. Logo teu. Vale. Seguro que ninguén viu os teus homes. A Garda Civil chegou antes. Desta tivemos sorte. Grazas a Deus. A ti que che parece? Que foi unha casualidade que a Garda Civil desmontara a operación dos colombianos ou que alguén botou a lingua a facer?
As casualidades non abondan neste negocio, fillo. Pois sendo así, só se me ocorren dúas opcións. Ou a Garda Civil anda detrás deles ou anda detrás de nós. O caso é que foron detrás dos colombianos, non é? Sendo así, igual lles debíamos axudar. A Garda Civil. Por que non? Se así nos desfacemos da Adriana. Non, mellor esquecio todo. Segura. As xoias están perdidas. Se a Garda Civil quere ir detrás dos colombianos, que vaya. Pero ti non te metas. Se Adriana sae ben desta, necesitarás facer negocios con ela. Sí, non sei. Pero é unha boa oportunidade para desfacernos dos colombianos. Só da Adriana, non dos colombianos. Non, mellor agardar. Pase o que pase, nós gañamos. Non o teño tan claro. Ti preocúpate de unir as familias baixo o teu mando e de sacar a Arturo da cadea. Xa terás tempo de pensar nos colombianos. Non é tan doado como pensas, mamá. Unha cousa, fillo. Sí. Tes que falar moi seriamente coa tua muller. Non lle podes permitir que che fale dese xeito. Os meus problemas con Bárbara son cousa nosa. Pois entón non nos berredes para que os escoitemos todos os da casa. Entre eles o teu fillo. Meu capitán xa teño os datos que solicitou. A ver. O piso que mandou investigar, ese onde Fernando Otero se citaba co home que o contratou, leva meses baleiro. Sí, vaya sorpresa. E o último inquilino? O propietario alugábao en negro, así que non consta. Nada por ese lado. E a conta corrente? Está numerada en Gibraltar. Imposible acceder a ninguna información sobre o titular. O de sempre. Non desesperemos. Ten que haber algo que relacione as xoias cos matalobos. Non sei. Tal vez nos equivocamos ao centrarnos só neles, tenente. É a opción máis lóxica. Incautamos 1.500 kilos de cocaína. Necesitan cartos para seguir co negocio. Ademais, son os únicos con capacidade para facer algo así. Os únicos non, tenente. O seguinte paso é presentar un informe en Facenda onde consten todos os bens e participacións accionariais dos futuros socios. Iso é necesario. É un requisito imprescindible para darse de alta como consorcio. Unha vez cumprimentado xa se poden solicitar axudas do Estado. Algunha dúbida? Non, perdoe. Que escoitándote non podo evitar lembrarme de Arturo. Son afortunado por contar con abogados tan bons. Deixa o Carmelo. Non esquezo que o meu pai está no cárcel pola tua culpa. Iso é provisional. Non vou permitir que un amigo meu sexa vítima da persecución que sofre a miña familia por parte da Garda Civil. Persecución. Claro. Sara, eu só busco a prosperidade da miña familia desta vila como a calquera outro empresario. Teu pai entendió. Estouche moi agradecido. Estouche moi agradecido por continuares co seu traballo. Non me deixaches opción. Demostraches unha gran lealdade. E non debeu ser nada doado explicarlo a Pedro. Non? Non llo dixeches. Entendo. Fas ben para que darlle un desgusto. Se non tes máis preguntas. Non, está todo claro. A documentación da que me falaches pode ir solicitando. Claro. Moi ben. Pois seguimos en contacto. Un segundo, por favor. Aquí está. Que atopou? Ainda non estou seguro, pero penso que os colombianos están detrás das xoias. Pouco probable. Esa xente non ten infraestructura para algo tan grande. Pode que sí. Acabo de contrastar os horarios de Fernando coas datas de pagamento dende a conta de Gibraltar. Coinciden cun bo directo dende Lavacolla ata Colombia. Soa ben, non yo nego. Pero só é unha hipótese.
Tenente, penso que podo probalo. Non. Por favor, Fernando, míreos con calma. Mireinos 1000 veces. Non vin estes homes na miña vida. De acordo. Faremos un descanso. Só un minuto, Laia. Fernando, fai-me un favor. Bótalle un ollo a estas fotos. E este. Lino Acevedo, estás seguro? Tiña que darlle o maletín unha vez que pasase o control. Localizaron a conta de Gibraltar e o piso alugado. Estamos bien jodidos. Aínda non poden relacionarnos. Es cuestión de tiempo. Alguien informó sobre esa operación con las joyas. Quiero saber quién fue. Estou niso, pero aínda non hai nada. ¿Y a qué esperas? Averígualo. No quiero que vuelvas por aquí sin esa información, ¿ok? Sí, Adriana Calderón. Quería saber cómo va la venta de mi fondo. ¿Alguna oferta? ¿Nada más? Está bien, acepte. No, sí, ya lo sé, pero no puedo esperar. Y ponga también en venta el apartamento de Río Negro. Eso es, cuanto antes. Sí, necesito urgentemente esa plata. Adiós. Entón, está mañado. Sí. Acabamos de enviar a Fernando a un cárcere de máxima seguridade en Andalucía. Agardo que o fiscal sexa indulxente. E agora que? Imos polos colombianos, non? Lino Acevedo é un peón. Nin siquiera é colombiano. Lino traballou para varias familias das Rías Baixas. Cando os cárteles instalaron aquí as súas oficinas de cobro, el foi dos primeiros en entrar en nómina. Ainda que consigamos procesar, contratarán a outro. Olaia, tampouco podemos quedar parados. Hai que seguir traballando. Recoller información ata visualizar toda a trama. É o único xeito de collelos con garantías. E iso? Que ten que ver ela con Carmelo? Sara Campos é a nova abogada dos Matalobos. Non quero que me volvas montar unha escena como a desta mañá. Oíronos en toda a casa. Iso é o que che preocupa, que nos oian? Se queres discutir, aprenda a facelo. Vivimos con máis xente. O que me faltaba por ver. Un mafioso dándome leccións de civismo. Bárbara, non sigas por aí. Se queres que gardas aparencias, comeza por ti. Pero que dis? Digo que se andas por aí con outras mulleres, o menos que podías facer por decencia é mudar de roupa antes de chegar á casa. Bárbara, non empeces. Eu non estiven con ningunha muller. Mentira! Es un falso! Queres baixar a voz? Non me dá a gana! Estou na miña casa. A túa casa, quen che dera? Pero si eres cabrón, fillo de puta! Así, rompio todo! Ti estás tola. Iso, vaite! Vaite por aí con esas lorpias! Marcos, A que susto. xogas? Que? Que pretendías dándome esa información sobre Fernando? Non entendo. Contesta! Marcos, se poidese falar faría o que... Mandouche Carmelo, non? Así fodes colombianos e ti de paso gaña a miña confianza. Unha xogada de libro, non? Iso non é certo. Ah, non?
Entón, por que non me contaches que traballabas para Carmelo? Utilizáchesme, Sara. Marcos, as cousas non son así. Boa sorte. Para necesitar se non queres acabar como teu pai. Contesta, contesta. Mándalle saúdos a Carmelo da miña parte. Sí? Sí, son eu, dígame. Salva, collesme xusto a piques de sair. Esqueceo, vale. Como? Que lle estiven dando voltas e vai ser mellor que o deixes, tía. Estás de broma. Despois do donte é mellor que o deixes, vale? Por que? Queres pasar de min? A ver, Vanessa, non te enfades. Tiveche a túa oportunidade e cagáchela e xa está. Deixa que o intente hoxe. Vanessa, por favor. Esta noite, Salva, só che pido iso. Probo esta noite, se non sae ben, deixo, por favor. Mira, fai o que queiras. Ti coñécelo o garito este, o after este de moda, o Valdés? Si, sei cal é. Pois se vas vender, remata por ali a noite e falamos, vale? Feito. Xa verás, non te vas a arrepentir. Veña. Marcho. Sencea. É que levo presa, que dei. Non sei como tes corpo para sair despois dunha noite sen dormir e dun día de traballo. Porque está na idade. Ti tamén facías as túas cando éramos novos. Pepe, polo menos é algo. Ai, que pesada. Ala, así xa vou ben. Chao. E non tardes, que mañá temos que madrugar para ir ao médico. Vanessa, ta rapaza vai acabar comigo. Que? Nada, muller. Estaba pensando nas cousas que facíamos cando éramos novos. Pepe! Hola. Hola. Xoel acaba de dormir. Preparei a cea, bacallau ao forno. Espero que este ben, é a primeira vez que o fago. Pedro, senta. Por favor, temos que falar. Pasou algo con teu pai ou... No. Sentando. Non sei por onde empezar. Casi toda a miña vida vivin soa como o pai. Para min era o máis guapo, o máis bo, o máis divertido, o mellor pai do mundo. Pero non o era. Levaba unha vida chea de mentiras. E por culpa desas mentiras agora está no cárcere. Sara, muller... Síntome estafada, Pedro. Esa palabra como se todos aqueles recordos fermosos estivesen podres por dentro. Xa. Pedro, por intentar axudarlle ao meu pai, estiven a piques de cometer o seu mesmo erro. Como? Pero non o vou facer. Por ti e por Joel. Non o merecedes. Sara, estás me asustando, que pasa? Hoxe chamaron da universidade. Despedíronme. Pero teñen que entender o que che está pasando, Sara. Veña, non pasa nada. Has a topar algo mellor. Ademais, temos aforros, podemos aguantar uns meses. Iso non é o peor. Estou traballando para Carmelo. Son abogada dos Matalobos. Desde cando? Pedro, por favor. Desde cando? Non sei, unha semana ou dúas. Levas 2 semanas mentíndome na cara. Debín contarcho, xa o sei, perdoa, pero déxame que te explique. Pero, Sara, que me queres explicar? Que excusa tes para tomarme o pelo así? Non te das conta de que son criminais, de que son narcotraficantes? Sí, no. Pero eu non vou cruzar a liga. A quen pretendes enganar, Sara? Estás cometendo o mesmo erro que teu pai e mira onde acabou. Pedro, por favor. Déixame en paz.
Sinto molestarte destas horas, pero é importante. Eso espero. Xa sabemos que nos botou en riba a Garda Civil. Coñécela. Es la hija de Arturo Campos. Tiene que haber un error. Estivo investigando o home de aduanas. Chegaron a nos a través del. No entiendo qué interés puede tener en nuestros asuntos. Sara Campos é a nova abogada dos Matalobos. ¿Cómo? Pero seré idiota. ¿Cómo no me di cuenta? Así que era Carmelo. Carmelo nos la jugó. Está todo. Sí, está todo. Pobre de vos abrir de la boca, ¿estamos? Vane! Vanessa! Apura, nena, que non chegamos ao médico. Que? Se o esqueceras? Deixo estar, anda. Xa me amañarei soa. Non. Lévote eu. Nun minuto estou preparada. Noites alegres, mañás tristes. Era DEA. Alertan a todos os medios policiais e xudiciais de que un buque mercante chamado Cartagena acaba de zarpar de Venezuela. A ver, Vane, lembroche que perdiche 600 euros en farlopa, tela que pagar. Sabes que día pasado mañá? É o aniversario de mamá. Pensaba mandarlle un detalle. Xa sabes que iso non é o que la quere. Como pensas que acabará a festa estando Carmelo e eu no mesmo cuarto? Vexo os teus 200 e subo 1000. El barco llegará en 10 días. Suficiente. Eso espero, porque esta vez no hay lugar a errores. Isto non pasaba nos tempos de teu pai. Daquelos que levaban as rentas do negocio éramos nós, os daqui, como ten que ser. Eses tempos han volver, mamá, xa verás. Ti vas de farol. Hay una manera de saber. Non me fagas isto, Salva, por favor. Mañá. Se queremos cobrar hai que apretalo. E xa. Que es que lle dé un toque. É que non me cabe na cabeza como lle podes guardar lealdade a xente que te meteu aquí. Dilo. E ademais convenche. Dende este momento, o Cartagena pasa a ser a nosa prioridade. Vía libre. Iso incluye eliminar a Carmelo Matalobos. Eso incluye todo lo que consideremos necesario.